fundamental o Marga, pero sí que este ano eu creo que temos aí dúas patas moi importantes dun banco. Por un lado, un produto de altísima calidad que ademais xa puxo a Valdeorras no mapa gastronómico a nivel nacional, como é o Botelo, despois de 24 edicións. Eu creo que xa pouca xente en España, polo menos en Galicia, pouca xente xa non pode decir que non conoce ou non sabe de que vai isto do Botelo, e ademais este año lle engadimos ao maior experto que temos en Galicia en tema de viños, como é o autor da Guía de Viños de Galicia, que é Luís Padín, pois que máis podemos pedir? E ademais, encima, estando como está o Godello agora mesmo a nivel non só nacional, senón internacional. Polo tanto, pois eu creo que dous produtos de excelencia como é o Godello e como é o Botelo que se xuntan e se dan a man neste 17 de xaneiro. Así que felicitar a concelleira, lógicamente, por un programa tan excelso e pedirle a xente que disfrute porque, bueno, tampouco hai que pedirlle moito, porque a xente eu creo que